grazas, nos estamos facendo actos que tratan, dende logo, de convencervos, porque hai que decirlo así, de convencervos de que tamén as eleccións xerais apostar polo Bloque Nacionalista Galego é a aposta útil, é a aposta necesaria. Bueno, as compañeiras e o compañeiro que me precederon a uso da palabra, eu creo que deron razóns dabondo para chegar á seguinte conclusión: apostar pola cultura galega e apostar polo Bloque Nacionalista Galego é todo un. Non hai outra posibilidade. Ou se aposta polo Bloque Nacionalista Galego ou non se aposta pola cultura galega. E efectivamente, eu que non vou a renunciar os papéis como Paco, que Paco é moito, ten moita máis cabeza, para iso está en Madrid, ademais, non? É dicir que... E aí, pois... É certo que temos que saber, e sabemos, que estamos padecendo os efeitos da aplicación deste modelo neoliberal, non? Do colapso tamén deste modelo. E na Galiza, ademais, temos que padecer os efectos engadidos da política dese Partido Popular profundamente españolista, visceralmente antigalego. Eu logo repetirei, non? Eu sei que lles molesta, sei, non? Pero as cousas son así. E falamos de cultura, e como ahora está, en fin, de moda falar en termos económicos, bueno, pois falemos en termos económicos. A cultura en Galiza representa o 2% do Producto Interior Bruto. No Estado 3, en outros países europeos, ou Estados europeos, moito máis, non? En calquer caso, move 1.000 millóns de euros o ano. O ano. E xera ao redor de 26.000 empregos. 26.000 persoas ocupadas no sector. Efectivamente, estaríamos diante dun sector que ademais pode medrar. E a política que practica o Partido Popular, o señor Feijó, non solamente trata de liquidar o sector, para así tamén liquidar o noso país, sino que de paso con esa política incrementará o paro. E pode estar orgulloso o señor Feijó das cifras do paro no noso país. Onte volveu a aparecer a EPA e volveu a deixar clara cal é a situación a este respecto na Galiza. Diga o que diga o señor presidente da Xunta: 7.000 galegos e galegas máis ao paro no último trimestre, aumentando o paro a máis velocidade que no resto do Estado, e esa é a consecuencia destas políticas. Falábamos de modelo neoliberal colapsado. Eu xa sei que a veces parece isto moi abstracto, non? Pero claro, ese modelo neoliberal donde dende a Unión Europea o goberno central, o goberno galego, teñen como única preocupación salvar a banca. E iso, claro, despois ten consecuencias noutras cousas. Salvar a banca e, polo tanto, tamén a aplicación de dogmas. En este caso, o dogma de que hai que disminuir o gasto público. O mal está no gasto público. Con eso que nos decía don Mariano tan claramente é que unha familia non se pode permitir gastar máis do que ten. Gasto público. E, polo tanto, tamén en cultura, non? A cultura sempre pode esperar. E a eso fixeron convenientemente referencia a alguna das miñas compañeiras. Pero claro, estamos na Galiza do señor Feijó, ese señor Feijó que preside ese goberno que no seu día foi calificado como tecnocrático. Tecnocrático, non? Nos dixemos desde o primer momento que estábamos diante dun goberno de dereita pura e dura, de FAES, de iso que se dan chamar goberno FAES. Profundamente españolista, volvo a decir, incapaz, fixadevos, a estas alturas incapaz de desprenderse desa raíz, dese orixen franquista. Volveu a acontecer, creo que antonte,
non é a primeira, non será a última vez. Aconteceu en Teo, plantéxase unha proposta de retirar, en fin, o título de alcalde honorario. Aquel señor, aquel Franco e o Partido Popular sigue absténdose. O sea, casi, non sei se votándolle a conta, 36 anos despois da morte do dictador, son nin siquera capaces de saírse desos resabios que os moven. Digo isto porque isto tamén ten despois que ver ca política que aplican. É verdad que era o general aquel que nos decía habla cristiano, habla castellano. Bueno, pois efectivamente, sei, volvo a decir, que lles molesta herdeiros ideolóxicos desa, en fin, desa concepción do país, son estos que ocupan hoxe o poder, o Partido Popular. Polo tanto, empeñados en borrar do mapa a cultura galega. Eu creo que hai en falar de cultura galega, de idioma galego, e dalles un arrepío, non? Entón se poñen absolutamente nervioso. Era aquel Goebbels, creo que era o que decía, oio falar de cultura e disparo. Estos hai en falar de cultura galega e a tanto non chegan, pero lles entra un arrepío, non? E efectivamente, a crise para o Partido Popular é a excusa perfecta, ¿no?, para seguir no labor de destrucción do sistema cultural galego. Eu a veces cando escoito, hoxe escoitaba, e aquí hai un experto en estas cuestións, hai máis, ¿no?, oigo escoito aquilo de rede, creo que se chama, de dinamización lingüística, creo que se chama así. E cando oigo a palabra rede, empezo a pensar no tamaño da malla, é dicir, rede para atrapar na malla o idioma galego, arrastreiros, ¿no?, auténticos arrastreiros de malla pequena. É o que penso. E claro, e cando oímos falar de cultura, esa cultura do Partido Popular, elitista, megalómana, española, home, pois temos que falar do Gallás. Como non vamos a falar do Gallás, ¿no? Ahora tomaron unha gran decisión: parar as obras do Gallás. Pero por resumir a cousa, o único responsável deste auténtico desastre é o Partido Popular. Desastre económico, desastre conceptual. É o Partido Popular, empezando dende logo para aquel señor Fraga que o impulsou, e por este señor Feijó, que sendo vicepresidente da Xunta en funcións, fixo posible para que aquelas obras quedaran atadas e ben atadas. E eu permitideme que vos diga que cando ollo Gallás penso en Pilar García Negro. Non, non, non porque este aquí, sempre o digo, porque foi Pilar García Negro, en nome do Bloque Nacionalista Galego, que no seu día se opuxo con uñas e dentes a construcción deste proxecto. Sí, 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 sí. E hai que decilo entre a indiferencia de casi todo o mundo. Se opuxo por moitas razóns, eu non vou a dar explicado. Amás, Pilar, como sabedes, é unha muller que ten un verbo que, en fin, eu non serei capaz de resumir as razóns. Pero por dúas básicas que eu recorde: unha polo custe en si mesmo, que xa se sabía aquela altura que era un auténtico disparate. E a segunda, porque se detraían recursos para esa obra megalómana, en detrimento, polo tanto, do que había que apoyar, que era a cultura popular, a cultura da base, a cultura galega. Era aplastante esa argumentación. E, polo tanto, outros foron os que tomaron esas decisións. Polo tanto, estamos con un responsable dese Gallás que, paralizado ou non, seguirá sendo un tragadeiro de cartos inútiles. Inútiles porque, ademais, o Partido Popular convirte esos edificios en algo sin ningún atractivo. Ningún. Ningún. E mirade que se esforzan en mover, e saben o facer, ¿eh? Veña a mover buses de visitantes. Mira que se esforzan, ¿eh? Bueno, decía Moana onte, moveu
O sea, visitaron menos xente o Gallás que nun ano que a xente que visitou os museos da Coruña. E eso, co esforzo de traer buses de xubilaos de todo canto sitio hai. Ben, polo tanto, inútil, absolutamente inútil a construción e inútil agora. Pero vos fixádevos, eso sí, o primeiro responsable deste desastre, o señor Fraga Iribarne, ese sí que vai a ter unha rúa, creo que a avenida de comunicación entre Santiago e ese mausoleo. Porque hai que botarlle valor. É dicir, o primeiro responsable desta catástrofe é homenaxeado, como debe ser, poñéndolle o nome da avenida que nos conduce a ese paraíso cultural. Hai que botarlle o que hai que botarlle, non? Bueno, e esta nosa Galiza, ¿no?, ao mando do señor Feijóo, que como sabedes, eu teño leído, ¿no?, somos a envidia do mundo, non a envidia dos veciños, a envidia mundial, no que dende logo a liquidación da Caixa Galega foi presentado como un exitazo de primeiro orde, ¿no? Digo isto porque tamén teremos que reflexionar falando de cultura e de apoio á cultura nesa obra social que, para ben ou para mal, discutible ou non, dedicaba cartos á promoción da cultura e que agora vai a desaparecer, non? Como deberíamos preguntarnos, non os preguntamos ao señor Feijóo, e que vai a pasar co patrimonio artístico que teñen as caixas en este momento? Que vai a pasar, non? Claro, porque acabará Cecais adornando despacho de calquer presidente dun fondo destos especuladores, non? Podrá ser. Ou acaso acabará mal vendido para conseguir, efectivamente, desfacéndose de activos, aumentar o cuore capital. Que tamén pode ser. E nos, efectivamente, lle preguntamos ao señor Feijóo, sabendo que o señor Feijóo non vai contestar que él nada pode facer. Xa sabemos cal é a resposta. Para él, además, é indiferente, non? Que máis lle ten. Pero en calquer caso, nos seguimos afirmando que ese patrimonio artístico é patrimonio de todos os galegos e as galegas, porque se adquiriu cos cartos dos galegos e das galegas. E lle seguimos. E lle seguimos demandando ao señor Feijóo que faga algo, non? Por certo, tamén para poder encher ese continente que ten aí, 5,3 continentes, dos 5 ten 3 aí, ben, facendo, por exemplo, unha pinacoteca nacional, nacional galega, podería facelo. Bueno, e así, amigas e amigos, pensan seguir, eh? Así pensan seguir, si non nos paramos, si non apostamos, dende logo, tamén nestas eleccións polo Bloque Nacionalista Galego. Estamos na Galiza do señor Feijóo, que aumentou a débeda en 2 anos, a débeda galega, en 3.691 millóns de euros. Eu levome preguntando a que adicarán estos cartos. 3.691 millóns de euros. E ao tempo non paga o que debe. Non paga a xente das artes escénicas, non paga o que debe aos músicos, non paga o que debe aos libreiros e, dende logo, reduce as axudas ao Concello. Eu, en algún momento, chameille Alberto I el austero, pero hoxe habrá que concluir que Alberto II o pucero, porque, efectivamente, está cheo de pucero. Por lo tanto, eu creo que nos vai a vida a todos e todas en, de logo, parar a dereita. Eu vos volvo a decir, e cada un de vos que o pense, a única posibilidade certa de parar a dereita e, dende logo, apostar por este país e, polo tanto, pola cultura deste país, é apostar polo Bloque Nacionalista Galego. Esa dereita que, en serio, quere arrincarnos a alma.
pretenden quitarnos a alma. Eles saben tamén por que o fan, eh? Non vos creades que non saben por que o fan. Pobo que non ten alma, que non ten identidade, que non ten cultura, que non ten idioma propio, é moito máis doado de domesticar. Sábeno perfectamente. Eles están dispostos a acabar a sempre inacabada obra dos reis católicos. Absolutamente dispostos. Polo tanto, eu remato xa dicindo o seguinte. Dende logo, non hai democracia sin libre información, sin liberdade de opinión. Vivimos no país donde Feijó impide os debates na TVG, represalia a xornalistas críticos. Dende logo vivimos nun mundo donde Rajoy se vai a permitir o luxo de facer toda unha campaña electoral sin admitir preguntas. E vos fixádevos que preguntas difíciles lle poderían facer hoxe ao señor Rajoy. Pois ni sendo fáciles, non as vai a contestar. Pero eu tamén vos digo que tampouco hai democracia sin cultura propia. É imposible que haya democracia arrasando a cultura dun país. E polo tanto, nin resignación, nin desánimo, nin un paso para atrás. Polo tanto, debemos loitar por mil primaveras máis para a cultura galega. Loitar por mil primaveras máis. E polo tanto, apostar polo Bloque Nacionalista Galego é garantía de mil primaveras e 2000 tamén. Mentras aquí este o Bloque Nacionalista Galego, non vencerán o povo galego e, polo tanto, tampouco acabarán coa súa cultura. Nada máis, moitas gracias, ánimo. E de 8-20N, de un en un, de 2-2, de 3-3. A apoyar o Bloque Nacionalista Galego. Bos días e vos amaíos.